¿Qué tal? Saludos, bienvenidos a En Portadas. Miércoles 12 de noviembre, como siempre, por delante media hora para comentar la actualidad. En unos momentos. Como les decía, 30 minutos por delante para comentar lo que ha dado de sí la actualidad del día. Lo hacemos como siempre acompañados de tres amigos. Marco Valerio Lama, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy buenas, Quique. Rafael García Losada, ¿qué tal? Bienvenido. Muy bien, ¿qué tal? David Alvarado, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Buen día, Quique. Pues una primera página del periódico que tiene como principal noticia: las obras en la estación Empalme dejarán a Ourense sin el AVE a Madrid durante 2 meses. La adaptación de las vías al ancho internacional prevista para finales de 2027 obligará a Adif y a Renfe a buscar una solución alternativa para mantener las comunicaciones ferroviarias. La fotonoticia para la celebración del Día de San Martiño en la Catedral. El obispo, bajo la protección de San Martiño, dice la noticia, la Catedral de Ourense se quedó pequeña para acoger la celebración religiosa en honor al patrón de la ciudad, San Martín de Tours. El obispo pidió la paz en los conflictos bélicos e imploró la protección del santo contra los incendios que castigan cada verano a la provincia. Más noticias. Ourense supera los 306.000 habitantes por el impulso de la inmigración y España alcanza un nuevo récord con una población de 49,4 millones. Además, Vilariño y Viana quedarán ayudas por el nacimiento de hijos y para crear empleo. Alfonso Rueda, que cuestiona los fallos judiciales que ahuyentan los proyectos eólicos. Feijóo, que propone a Pérez Llorca como el relevo de Mazón para la Generalitat Valenciana. El Gobierno, que fijará en 22 alumnos el máximo permitido en aulas de primaria. Y fallece con 112 años la catalana Angelina Torres, la mujer más longeva de España. En deportes, el Girona, que será el rival del Ourense Club de Fútbol en la Copa del Rey en el campo de Ocouto. Y además, Portal Martínez Soto, candidata a los premios de la excelencia farmacéutica. Y hoy, con el periódico El Xornal Escolar, los alumnos del Colegio Rusidoiro aprenden tarefas da horta. Bueno, si os parece, comenzamos a hablar del tema de la inmigración, que me interesa. ¿Cómo veis este dato? En estos discursos de que algunos están hablando de que hay que expulsar inmigrantes, como está haciendo la extrema derecha, ¿qué pensáis de estas cifras? Bueno, a mí ese tipo de discursos me parece un absoluto despropósito. Aparte de generar en la sociedad un pozo de odio. Creo que el ser humano es especialista en muchísimas cosas, pero lo que mejor se nos da siempre es buscar culpables para nuestra propia ruina, ¿no? Decir que el culpable de todo lo que nos pasa es otra que no tiene nada que ver conmigo, ¿no? Entonces es muy sencillo decir, si no son los judíos, son los negros, si no son los no sé quiénes, pero siempre encontramos un chivo expiatorio para nuestras propias miserias, que es mucho más fácil que asumir nuestros errores humanos y que a lo mejor la situación en la que estamos es fruto de las consecuencias de los actos de nuestra vida. Por lo tanto, yo ese tipo de discursos, si me permites, casi ni los voy a valorar, ¿no? Ahora bien, con respecto a esta provincia, pues afortunadamente vivíamos en una provincia en continua decadencia, con una pérdida continua de población, porque todos los jóvenes siguen emigrando ante la falta de industria y de perspectivas laborales, y afortunadamente pues ha venido muchísima gente del exterior que ha venido no solo a suplir esas carencias que teníamos, sino a proporcionar mano de obra que aquí era tan necesaria. Por lo tanto, me parece una noticia fantástica. Rafa. Bueno, yo voy a retirar un poco sobre esa oposición a la migración, que no tiene sentido. Nosotros fuimos migrantes en su momento por necesidad o porque fuera, pero buscábamos trabajo también. En este caso, en nuestra provincia nos hace falta gente. Hablábamos hace días que faltaban conductores, albañiles, bueno, una serie de gente que a lo mejor no toda esa gente que viene lo suple, pero ayuda. La ciudad necesita crecer, la provincia necesita crecer. Teníamos un índice, veníamos arrastrando un índice decreciente de población. Yo creo que recuperar población es bueno, que hay que aceptar a la gente, venga como venga, que tienen sus inconvenientes, quizá por la falta de las costumbres, que son distintas y nos chocan, pero tenemos que ser conscientes de que estamos en un mundo global y que todo el mundo tiene cabida en donde, y más en esta provincia, que se necesita gente para que crezca y podamos seguir evolucionando. David. Bueno, un tema que son bastante sensibles. Eu penso que xa o teño dito algunha vez máis nesta tertulia. Eu fui un emigrante de 18 anos
case metade da miña vida, pois os pasei fora de España intentando ganarme a vida no estranxeiro precisamente porque nesta provincia non había oportunidades. Entón o tema da emigración é bastante sensible. Eu comparto aquí co compañeiro ese rexeitamento do discurso da extrema dereita, de intentar botar aos inmigrantes a culpa de todo e poñer en marcha unha política para poñerlle muros a España, o cual é inviable, pero tamén criticaría o discurso que enarbola desde hai uns cantos meses o Partido Popular, que é ese de privilexiar unha inmigración culturalmente próxima. Non entendo ese concepto, non sei o que é a inmigración culturalmente próxima. O inmigrante é alguén que deixa a súa casa intentando buscar mellores condicións de vida noutro sitio, punto. Con respecto ao dato para a provincia de Ourense, o dato así, en bruto, pois semella un dato bo, pero non agocha de onde vimos, é dicir, estamos recuperando a poboación que tiñamos no ano 2020, e aínda así temos uns 25-30.000 habitantes menos que hai 20 anos. É dicir, seguimos caendo, non? É dicir, e isto únicamente é unha tirita. A inmigración positiva, somos unha provincia que está en proceso de despoboamento, precisamos xente, precisamos cubrir postos de traballo en determinados sectores onde xa non temos man de obra. A miña pregunta, e é un pouco algo reiterativo, e é que fan os poderes públicos para intentar que veña xente onde a precisamos, para integrar a esta xente, políticas educativas, políticas de saúde, servizos acaídos, programas de integración, etcétera, etcétera. Eu penso que sí, que é un potencial que temos aí, son cifras que en bruto son boas, pero sígueme faltando esa dinámica impulsada desde os poderes públicos para facer dese elemento migratorio un vector de desenvolvemento para a provincia. Algo que está aí, pero é algo que está sin máis. Non lle vexo orde e sentido de parte daqueles que teñen que tomar decisións ao respecto. Hablábamos de mano de obra, pero también me gustaría destacar en el caso de Ourense, por ejemplo, el carácter emprendedor de mucha de la gente que viene. Que lo estamos viendo en la apertura de negocios, en la... Sobre todo no sector servizos, sí. Eu quería facer tamén, compartir un pensamento que fixo David, que, vamos a ver, efectivamente, o PP fai uns meses que falou de cousas, un concepto moi extraño ou moi amplo, donde se entra eso de culturalmente próximos, non? Entonces, efectivamente, primeiro teríamos que definir que é cultural, non? Que é cultural, por exemplo, unha persoa sudamericana que comparte con nós unha lingua, polo tanto non ten esa barreira lingüística, é culturalmente máis próxima a nós que, por exemplo, un cidadán alemán que ten unha barreira lingüística, sin embargo, é un membro do espacio Schengen educado nun Estado constitucional ou cunhos valores europeos. É un concepto que daría para falar moito e ter claro a que se refiren con eso, non? Quen son máis próximos a nós, os franceses ou os colombianos, por exemplo, non? Dá moito para... É un tema que ten moitísima amiga. Depois, efectivamente, co segundo apunte que fixo David, o tema dos servizos públicos e da intervención das administracións, non? Esta provincia, xa o levamos reclamando durante moitísimo tempo, esta provincia precisa dunha industria. A industria o que dá calidade de vida, porque se non hai unha industria potente, non hai familias, as familias non teñen soldos que lles permitan vivir, e eses soldos son os que che permiten despois mercar coches, mercar roupa e poñer en marcha toda a dinámica de comercio da que vive unha cidade. Que ocorre? Que efectivamente, como ti apuntabas, a meirande parte destes inmigrantes que son moi emprendedores, pero están no sector servicios, no sector da hostelería. Eso non xera un emprego de suficiente calidade como para permitir que se fixe a poboación, non? Non hai máis que ver o impacto que tuvo, por exemplo, a Citroën na cidade de Vigo, por poñer un exemplo, non? Ou falamos de todas estas grandes fábricas, como pode pasar ou Inditex na Coruña. A Inditex na Coruña, a Talgo en Miranda de Ebro, ou a Michelin en Vitoria, non? Como lle permite que chegue unha gran industria a un sitio e como é un polo de desenvolvemento donde miles e miles de familias traballan aí, provoca a construción de vivendas, colexios, servizos públicos para todas esas familias, farmacias, hospitais, etc., etc., e iso que permite que medre a cidade. A cidade de Ourense está absolutamente envellecida, con unha poboación, na meirande parte funcionaria, con unha situación moi delicada se non se consigue traer unha gran industria para Ourense. Rafa. Bueno, eu penso que
que sean emprendedores entre comillas, non? É a consecuencia do que falábamos, que non hai industria, o migrante ven buscando mellorar a vida, buscando colocarse, buscando traballar, buscando, en definitiva, facer unha vida normal en outro sitio e empezar unha vida. E chegan aquí e atópanse con que non hai industria, non hai demasiados postos de traballo, e a única solución que se atopan é como son xente botada para diante, porque xa, cando te das conta de que voume para outro sitio, xa eres un valiente, non? Entón, chegan aquí, o que lles queda mellor é emprender pequenos negocios do que sabían, de onde viñan, fichándose o que había ali e montalos aquí, porque a consecuencia é que ou chegan e se implantan dun xeito persoal ou non se atopan con postos de traballo indicados reales en cantidade suficiente, non? Eu penso que esa é a consecuencia de que se metan nos sectores servicios, facendo tiendas, comercios, tema dese sector, non? Mais que chegar, o que allá puderan chegar aquí, tuveramos unha industria crecente e se pudera ir agrandando. O que pasa é que eses inmigrantes que veñen non teñen a capacidade económica como para montar unha industria por eles e salir para diante. Entón montan o que poden. Creo que é unha especie de consecuencia de subsistencia, porque chegan a toparse con que a única forma é salir así un pouco para diante, non? David. Bueno, un pouco retomar ese concepto culturalmente próximo, totalmente de acordo. Mesmo penso que hai moitas ideas preconcebidas sobre a inmigración latinoamericana que aquí máis temos, e, por exemplo, sí, compartimos unha lingua, pero aquí temos dúas. É dicir, hasta que punto esta comunidade está disposta a integrar unha segunda lingua. Eu non teño datos, pero teño amigos que dan clases en institutos onde hai comunidades inmigrantes latinoamericanas e hai un problema de integración co galego, nin queren, nin se lle espera, bueno, aí temos un problema de integración. O tema da religión, algúns son católicos, pero a meirande parte profesan un cristianismo evangélico que dista moito do noso catolicismo, e o vemos aquí en Ourense, que están abrindo igrexas evangélicas novas, é dicir, son culturalmente próximos porque falan español, pero hai outra inmigración que sería máis culturalmente próxima. Despois, retomando tamén un pouco o fío dese discurso, o que veñen é a reproducir un pouco as propias dinámicas e estructuras perniciosas que temos nesta provincia. É dicir, nesta provincia faltan investimentos productivos. Que temos? Sector servicios. Esta xente é emprendedora por devoción ou por obrigación? Quizáis por obrigación. Quizáis porque non ten outra alternativa e ten que intentar crearse as súas propias oportunidades. Despois tamén penso que hai outro tema que é o de, nese sentido de, digamos, replicar dinámicas perniciosas en Ourense, alimentan ou non alimentan a economía sumerxida. Vemos a moitos inmigrantes que están a cuidar os nosos maiores. Cantos deses inmigrantes teñen un traballo e unhas condicións laborais claras, transparentes, dignas, etcétera, etcétera. É dicir, ven que veña a inmigración, que veña todo o mundo que quera aquí a ganarse a vida, pero eu insisto que temos que poñer as condicións para que esa inmigración sirva de revulsivo e poda cambiarlle a faciana a esta provincia e a esta cidade e non reproducir as dinámicas que coñecemos e que nos levaron precisamente a esta situación na que estamos. Hablabas del sector servicios, hablábamos del sector servicios, pero es importantísimo también su papel, tú lo comentaste ahora, en el tema de los cuidados, en la provincia, porque en ese sector sí que la mayoría de las personas que están cuidando son inmigrantes. A ver, é evidente que proporcionan unha man de obra que é necesaria, absolutamente necesaria, e que ademais eu non sei por que motivos, se por condicións económicas ou polo tema un tema que descoñezo, o sea, que teria que ter datos obxectivos, porque hai unha parte sustancial da poboación autóctona que rexeita ese tipo de traballos, non? Que están sendo collidos por eles. Por lo tanto, non hai unha disputa laboral entre que che estén roubando o traballo porque é un traballo que ti xa non estabas disposto a facer, non? Iso por unha banda. Con respecto ao tema da integración que falaba David, é certo, eu por razóns familiares teño moita familia en Euskadi, e é certo que ali, por exemplo, euskera
todos os inmigrantes falan perfectamente a grande parte deles, sobre todo xa os que viñeron con 13 ou 14 anos, falan euskera probablemente nun porcentaxe máis alto que a propia población de aí, porque foron educados nese sistema, non? Entonces é moi curioso que fales con un cidadán de orixen senegalés e fale perfectamente o castelán, fale perfectamente o euskera, fale a súa lingua mater senegalesa e teña rudimentos ou coñecementos de inglés, non? Entón, dices tú, é moi curioso cando aquí nos costa falar dúas lenguas, que encima son bastante próximas, e ali falan hasta 4, non? Bueno, eso como detalle anecdótico. Rafa. Bueno, a mí pareceme que esa población que se dedica en ese senso de axudar aos maiores e cuidar aos maiores, é verdad que aquí botábase en falta personal ou xente que se dedicara a facer eso. Esta xente, por o motivo que sea, por necesidade ou porque son máis sensibles a ese tema ou tal, están traballando neso. Certo é que habría que facer un sistema onde se integraran na seguridade social ou que hubiera alguna empresa que se dedicara a eso, porque a verdad é que estáse a facer todos sin contratos, están en precario a maioría deles, non digo todos, pero a maioría está en precario, non? E iso é unha historia que hai que cambiar e que é necesario que a administración, a que sea, desde o Concello hasta o Estado, tenía que montar un sistema que se puderan adaptar e meterse no mercado laboral, pero con todas as condicións como están no mercado a xente que é nacional e española, non me parece ben. Con respecto ao idioma, a verdade é que nosa provincia, na capital, máis que na provincia, na capital, fálase, non quero dicir que no resto de Galiza hai cidades máis que falan máis galego. En Ourense, o castelán prácticamente falase moito máis que o galego nas administracións, en principio, e na calle. Entonces, eso tamén, ti, se ves de fora, xa non te molestas tampouco, nin se promociona que calquera, porque en Euskadi ti chegas e hai cursos e dinámicas e institucións que promueven que os inmigrantes directamente os atraen. E unha poboación que lle dá moito valor a eso, cosa que... Efectivamente, que aquí non está pasando. É que xa promocionan eso, que os que cheguen que tal. Aquí eso non existe un instituto de promoción do galego nas cidades que con respecto á aprobación migrante. É algo que se bota en falta, non? Entón é moi difícil que, sobre todo, se estamos falando da cultura próxima, como decides, non? Porque, claro, un que xa non sabe falar castelán, pois ten máis problemas, dalle igual o mellor aprender o galego, que depende como se atope. Nesta provincia, probablemente, nesta cidade, diga, pois vou aprender o castelán, que me dá máis resultado que aprender o galego, desgraciadamente, porque debería ser todo por eso. Eu boto en falta un instituto de promoción como hai en outras regións, como, por exemplo, en Euskadi, non? David, algo que añadir? Non, únicamente, bueno, facer un comentario sobre isto, penso que o problema de integración co galego únicamente temos a comunidade latinoamericana. Temos exemplos de integración exitosa, como da comunidade marroquí de Xinzo de Limia, que os rapaces falan un galego excelente, a comunidade senegalesa, mesmo aquí na capital de Ourense, onde os rapaces falan un galego excelente. O único problema é que a xente que nos chega da Latinoamérica, que é monolingüe en español, que se atopa aquí moi cómoda, porque na capital, efectivamente, a pouco que vexamos que de fora, enseguida cambiamos o chip e falamos en español e está todo feito e predisposto para o español, pero, bueno, penso que debería ser unha pata máis desa política para que veña a xente a Ourense. Precisamos xente no noso rural, o mellor, pois, unha política pública para atraer a xente e instalala no rural. Penso, por exemplo, como fan en Huelva ou como fan noutras provincias andaluzas, con temporeras marroquís, con xente que van buscar a orixe do campo, que ten pois unha experiencia en determinados sectores productivos que son interesantes para esas provincias. Pois o mellor nós temos carencia de xente para o noso campo, para a agricultura, para a gandería. Vamos buscar inmigrantes fora que teñan pois esa cultura, esa tradición, esa experiencia. Vamos a intentar pois fomentar que veña máis xente, pero fomentar que veña xente para facer aquilo que lle poda dar un volco á provincia, efectivamente. Bueno, vamos a cambiar, si os parece, de tema. El Gobierno fijará en 22 alumnos el máximo permitido en aulas de primaria. Es un anteproyecto de ley de educación no universitaria. Y aquí os quiero preguntar, ¿se puede gobernar sin apoyos parlamentarios?
Una vez que Junts retira el apoyo al gobierno, ¿hay posibilidad de que alguna ley salga adelante? ¿Lo veis posible? Bueno, a ver, o Estado ten mecanismos para aprobar determinadas leis por vía de decretos, por vía de vías de urxencia, depende, non? O tema de Junts, dende o meu punto de vista, é un auténtico suicidio político. Iso é o que opino eu, non? Junts está, debido a unha coyuntura electoral que con eses 7 diputados lle deron a chave, esa coyuntura electoral é prácticamente imposible que se volva a repetir, porque, inda que ti manteñas eses 7 diputados, vai haber moitos movimentos nos outros bloques que vai facer que os teus 7 diputados probablemente non teñan relevancia ou non sexan decisivos absolutamente para nada, e a eles, persoalmente, lles causaría un perxuicio tremendo, e a Cataluña, un goberno de ultradereita, que vai a abolir as leyes de amnistía, que vai a arruinar as leyes de catalán que teñen tal. Bueno, entonces, a mí me parece un auténtico suicidio político o que están a facer. Unha cousa é que efectivamente fagas valer o teu peso para conseguir determinadas cousas e outra é que te inmoles públicamente, que me parece que é o que lles vai a pasar. Eso por un lado. Por outra parte, vamos a ver, porque ti podes gobernar cos presupostos prorrogados, entonces vamos a ver que Sánchez é un exemplo de resistencia ante todo, despois de todo o que lle leva pasado, moita xente tería dimitido. El non dimite, non convoca eleccións, vamos a ver nos próximos tempos tamén ata onde chega a valentía de Junts. Rafa. Bueno, hai que diferenciar Junts. Eu penso que Junts veu as orellas ao lobo en Cataluña porque Junts, queramos que non, é de dereita a dereita. A dereita máis a dereita catalana estálle comendo as papas, entonces dixo, se seguimos apoiando a esquerda, ao mellor eu penso que o cambio vai por aí. A ver se así deixo de apoiar, quedo ben ali, e se deixar de apoiar podemos chegar a outra negociación. Pero bueno, eso é un rollo político. Con respecto a gobernar, a mí pareceme moi complicado. Parece moi complicado porque aprobar todo por decreto non podes, e sin aprobar esa serie de leixes vamos a perder moitos, 191.000 millóns de euros europeos se perden se non se aproban estas últimas leyes que teñen que aprobar, entendes? Entón, entre elas a da enseñanza, que se nos aproba a la que se van 21.000 millóns, co cual ten guasa, non, para andar con eles. A mí pareceme moi difícil que se non ten o apoio, aunque, claro, Pedro Sánchez esa mañá estaba no Parlamento soltando que el seguiría, que tal, reivindicándose no tema, claro, é a forma que ten el non sei, a mí non me parece normal, pero é o que hai. David, tú ves viable la legislatura sin... Bueno, eu aquí vexo dous temas, non? O primeiro tema é, eu colaboro con medios cataláns, e teño contactos, e falo a miúdo con xente de ali, ninguén entende a posición de Junts, ninguén entende. Ninguén entende que renuncian a facer política, ninguén entende este suicidio político, porque non ven onde está o rédito de dicir que non absolutamente a todo, e non entende como llevan comer terreo a Alianza Catalana desde esta postura intransixente. Junts, a día de hoxe, está completamente disociado do que é a realidade catalana, ten unha élite que vive en Bruxelas e ten outra parte da élite moi conectada con Bruxelas e que vive un pouco dentro desa lógica post-procés que xa pasou, que está superada e a sociedade catalana quere outra cousa. Entón, ninguén o entende. E ninguén o entende a todo punto de que antonte o presidente da patronal catalana, Sánchez Llibre, foi a Bruxelas. Foi a Bruxelas a falar con Puigdemont, porque Junts é o herdeiro de Convergencia e Unión, Junts representa a burguesía catalana que ten intereses en que se saquen adiante determinadas políticas. Entón, bueno, eu penso que veremos intentos de presionar a Junts para cambiar de posición. Despois, eu penso que bueno, temos esas grandes leis onde os partidos xesticulan o extremo para amosar esas diferencias irreconciliables, pero cando un ve a lógica do Congreso dos Diputados e do Senado, ve que a nivel de comisión estánse a chegar a acordos. Estánse a chegar a acordos mesmo entre PSOE e Partido Popular. É dicir,
vemos esas grandes rupturas para a galería que son magnificadas polo medio de comunicación, pero por debaixo sigue habendo política, co cual aínda hai marxe para a esperanza, non? A política está aí, non é o non polo non. Entón, bueno, falábamos desta lei de educación, é que se a lei é boa, o resto de partidos poden opoñerse sin que eso lle implique un custo electoral. Se hai cousas boas nesa lei, como van xustificar os partidos que van votar que non contra isto simplemente polo feito de meterlle máis presión a un goberno que xa está nunha situación complicada porque non logra sacar adiante uns orzamentos? É dicir, eu creo moito na política e eu creo na cidadanía e eu creo que a cidadanía saberá valorar o que fan os seus políticos. E, home, un pode estar disgustado, enfadado, cabreado co presidente do goberno, pero o país ten que seguir funcionando. E a oportunidade de cambiálo pois é a próxima vez que vayamos ás urnas, onde cada un depositaremos o noso voto, co cual, bueno, eu son optimista polo lado catalán e eu penso que a política e as opcións de país ao final teránse que impoñer e a legislatura non vai quedar absolutamente bloqueada. Si no es Junts, ¿veis a Partido Popular después de una dura negociación o de negociar con el PSOE llegando a un acuerdo en una lei, por exemplo, como esta, de educación? A ver, iso é unha das grandes cousas que fan fallar neste país é ter un pacto de Estado pola educación. É dicir, eu lembrome... Sí, pero non se ha conseguido en muchísimos años. Non, efectivamente. Cada vez que chega un goberno novo, colle a lei que había, non sei a que adica eses papéis. Entonces, parece difícil que en este momento que está el gobierno cogido con alfileres, justo ahora se apoye una ley de este tipo. Sí, sería muy extraño, porque además Feijóo ten unha vía de auga moi importante que a extrema dereita, onde está perdendo moitísimos votos por aí, e sabe que calquera movimento de achegarse ao centro, o Partido Socialista, lle vai a perxudicar nesa franxa de votantes, cousa que tamén é moi perigosa, porque se estás abandonando o centro e te vas escorando á dereita, deixas un espazo libre que vai ocupar Pedro Sánchez a toda velocidade, non? Que en eso é un especialista. Pero sí, eu penso, é moi chamativo que neste país cada goberno novo que chega fai un novo plan, non sei se se dedica a facer exercicios de papiroflexia cada lei anterior, dice, bueno, todos estes papéis non valen para nada, facemos un proxecto novo, non? Eu lembrome cando eu estudiaba a carreira que cando eu iba en quinto, detrás viñan os do plan novo, en segundo xa estaban os do plan siguiente e en primeiro entraban o novo plan, non? O sea, convivíamos 4 planes diferentes dentro digamos, da secuencia que duraba unha licenciatura, non? Unha cousa que era absolutamente surrealista, porque algún do curso anterior che quería preguntar algo e dicía, no, que eu teño non sei que, hermenéutica, e dicías, non, pero eu teño tal. Entón non había xeito de facer nada. Bueno, eso para min é un despropósito, é unha das grandes fallas que ten este país, en non ter un gran pacto pola educación. O vexo moi complexo que efectivamente nesta legislatura se poda conseguir. Rafa, un minuto. Eu tamén penso que é difícil, desgraciadamente, non? Porque estamos afeitos últimamente a que o tema da política sea cara a galería ou tal, e a política é a capacidade de negociar, de falar, de entenderse, de chegar a acordos. Nos últimos 2 anos, acordos, negociacións, de cara polo menos a galería que chegue ao público non é ningún, por tanto a min parece moi difícil. Coincido con que o que non ten sentido ningún é que cada vez que chega un novo partido cambiemos unha nova lei de educación que non é normal, non? O normal sería ter cambiar o que se detecta que non funciona, pero non o total e cambiarlle todo o aspecto, non? A mí eso non me parece normal. David, un minutito. Sí, bueno, cambian as leis porque as leis están mal paridas, porque un partido que ten unha maioría aproveita esa ocasión para impoñer unha lei que encaixa cos seus intereses ou ca súa visión. Ten que ser obxecto dun pacto de Estado de todos. Dúas cousiñas. Primeiro, a política é fundamental, importante, e os políticos deberían escoitar a cidadanía. Eu penso que estamos nun momento no que se lle impoñe por certas liñas de pensamento a cidadanía e non ao revés, nun momento en que os políticos deberían escoitar a cidadanía. E segundo, si persistimos nestas posturas maximalistas de enrocarnos, de dicir que o enemigo é malo ou malísimo e o enemigo nin auga, si a xente percibe que a política e as institucións non sirven para nada, quen é o grande beneficiado de todo isto? A extrema dereita, e é o que estamos a ver.
eu diríalle pois, aos decisores políticos que teñan un pouco de sentidiño ese concepto que temos aquí en Galicia tan afianzado e que miren precisamente por onde se lle están a escapar os votos e por que están a medrar estas opcións radicais. Pues tenemos que terminar. Muchísimas gracias a los tres. Marco, Valerio, muchísimas gracias. Rafael, muchísimas gracias. David, muchísimas gracias. A ustedes, muchas gracias, como siempre, por la atención prestada. Mañana de nuevo aquí en Portada Ya con Xene Calviño. Gracias.